para poder facer esa obra. Pero eh, se si a nosa xunta de Galicia nos di sí que lle facemos a obra, póñame usted, usted a disposición os terreos que non lle quepa ninguna dúbida que faríamos todos os esforzos posibles para poder xestionar eses terreos non? en todo caso, para que non nos poñan este problema nin o problema dos cartos nos visto o visto e visto que esta semana volveu a pasar o que le va pasando toda a vida eh, decidimos facer un, facer un novo proxecto plantexarlle a xunta unha nova, unha nova alternativa Oxe mesmo encargamos xa ese, esa memoria valorada e que consiste basicamente no seguinte que eh, na zona entre na zona que na que desbordo esta vez entre as vivendas sindicais e as vivendas de Astano, que é a zona máis complicada, a zona na que está entubado o río, eh, plantear un cauce aberto á superficie, aberto a, a, a ir a ceo aberto, e, eh, pero en vez de ocupando eh, terreos privados, por unha parte da zona que ocupa actualmente a Rúa Río Cádabo, que, como o seu nome indica, era o antigo cauce do río, non? que é, ademais, por onde a auga corre cando desborda, cando desborda o río. De tal forma que, bueno, suporía deixar esa rúa máis estreita, reducida a un único carril en lugar de a dous, como ten neste momento, e eh, nunha parte un carril e noutra parte o río a, a ceo aberto. Non? Eh, bueno, estamos eh, redactando ese, ese anteproxecto, veremos o que costa, será moito máis económico que o anterior, non será unha solución definitiva, pero sí que entendemos que, polo menos, desa esa zona de Perlío eh, sacará definitivamente as, as inundacións. Non? Con cando teñamos o presentaremos públicamente e volveremos a chamar a Xunta de Galicia e a Porta da Consella de Medio Ambiente para que, lo, para que non lo financien. Pero eu creo que en fin, non se trata dun capricho do alcalde de Fene nin dun capricho de un grupo político sino que é evidente e o puxo de manifesto a chupia destos días que é unha necesidade que temos todos e todos os veciños e veciñas de Fene. E en elaboración dese de proxecto se ha contado non sei sé se si con, digamos, asesoramiento de los técnicos de la Xunta de Augas de Galicia precisamente para que non se vuelva atrás, para que non vuelvan a poner algún pero, algún un impedimento que permita llevar a cabo o proxecto. Si, sí, a ver, ese proxecto acaba de ser encargado hoxe. Realizarase durante durante as próximas semanas e evidentemente se terán conta tanto a opinión dos propios eh, técnicos municipais, feneten ten en plantilla un enxeñeiro de camiños, canles e portos que asesorará como asesora sempre que se fai un proxecto, asesorará tamén este este tipo de proxecto, o redactará evidentemente un enxeñeiro de de camiños de canles e portos que que poda, que poida plantexalo adecuadamente e se terán en conta evidentemente as disposicións que a Xunta de Galicia establece. 10 máis, cando estea redactado, se lle remitirá a Xunta de Galicia para que, para que o modifique e faga con ele como se si quere facer un novo. Decir, nos, nos dá igual mentes fagan a obra e mentes saquen ese tubos e mentes o río volva a fluir eh, con normalidade a, a vista. Non? Está claro que lo importante é es que se lleva a cabo unha solución para esos vecinos que sufren, digamos, cada vez que llueve este tipo de problemas. De hecho, creo que o ayuntamiento se ha creado como un equipo de emergencia casi centrados en los problemas de las inundaciones de Perlío, non? Sí, bueno, a verdade es é que nos, eh, sin ter plan de emergencias municipal, municipal que neso, eso estamos, e sí que nos gustaría eh, poder telo canto antes, o certo que o Concello de Fene Como entendo que deben ter todos os demais eh, concellos eh ten un protocolo de actuación en casos de emerxencia, non. Neste caso, eh, as emergencias en fene son basicamente dúas, non? Eh son incendios forestais ou son os, os desbordamentos do río Cádabo, salvo acontecementos excepcionais que poda haber nun momento determinado, non? Pero os que se producen con regularidade son eses. non? Por lo tanto, si hai xa un xeito de actuar, aprendido de de anos cun as, cun, cun equipo de protección civil, con efectivos de protección civil, que son a totalidade, efectivos da policía local e efectivos tamén do da bueno, pues, do, dos traballadores de obras e servicios do, do Concello que, que bueno, tan pronto como hai unha emerxencia destas pues, eh, se activa inmediatamente e se actúa como pasou en, en Perlí outro día que bueno, pues, nunhas, nunhas pouquiñas horas eh, fomos quen de asegurar todas as vivendas de ter un dique de contención un dique de area feito para conter as augas do río e evitar que o río invadise as rúas nas que hai vivendas se fose simplemente por, por a rúa río cada abaixo e polo tanto bueno, pues, evitar eh, males maiores para, para a poboación e atendelos en todo momento porque como dicía unha, unha veciña ali outro día cando, cando estábamos a, a Pederrío eh, claro, cando hai unha inundación deste tipo se poden facer dúas cousas moi concretas intentar conter a auga pois, cos diques de área como, boa, como boamente podes e esperar a que pase a, que pase a tromba porque mentre sega caendo a auga o río estará, estará desbordado o sea, non? ahora que está baixo, a día de hoxe teremos que volver ali a, ao cauce ver como quedou tamén toda a zona na que o río pasa de estar descoberto a, a meterse nos tubos, liberar posibles arrastres que, que o río teña que tivo e ali sacamos outro día pois, en fin, desde árbores hasta A carros dun supermercado, latas de aceite, roupa, en fin, cousas que non deberían estar no río e que, e que cando o río desborda invade algunha finca anexo, porque hai xente que directamente o tira o tira ao río, pois o, ese, o río arrastra ese tipo de, de residuos. Non? Eso le vai decir yo, a acción humana inicialmente, por los, digamos, todo la construcción que se hizo, pero despues outros pequeños, digamos, detalles que tamén contribuyen a este tipo de situaciones. Quería preguntarle a ellos, si xa ese equipo de, de urgencias ha hecho unha valoración de de daños que pudo causar la la inundación estos días pasados. Bueno, estás estás en eso, pero o certo é que insisto, afortunadamente tivemos tivemos moita sorte e tamén porque se actuou dun xeito dun xeito bastante rápido e realmente eh, en vivenda vivenda, entendido por tal o espacio no que no que habita sí. unha persona, non? En vivendas entrou entrou en dúas nada máis e entrou en dúas, pois pues, na con dous dedos de auga simplemente, se colocaron unhos sacos de area na na porta de de ambas vivendas, se achicou a auga e non houve maiores consecuencias. Logo, todo e máis que que invadiu a auga, ademais das propias rúas e das e das aceras, eh bueno, pois foron portais de algúns edificios que nesa zona, como é unha zona inundable, os edificios sindicais, por exemplo, están xa bastante máis elevadas do nivel da carretera co cal invadiu a auga entrou nos portales, simplemente non en vivendas, entrou en en nalgúnas en eh algúns patios, nalgúns xardíns, pero bueno, as consecuencias aparentemente máis máis importantes eh foron na propia rúa Río Cada, bueno, a parte baixo onde o río, digamos, que que volve a estar descoberto e onde a auga se volvía a introducir no cauce do río que sí que eh, se produciu, e de feito está sinalizado sineliz, ali se produciu unha, un certo arrastre de, de terras deixando en eh, unha zona que xa o camiño estaba bastante erosionado, deixando máis erosionado. non hai a ver a que situar probablemente unha escollera e bueno, asegurar de novo ese, ese taluz pero en principio os, os danos materiais non foron, non foron importantes afortunadamente susto para os vecinos e si preocupados Hoy usted le acaba de dar digamos, un halo de esperanza a ver qué pasa con ese proyecto, que si pueden ver por fin esa solución tan, tan ansiada. Hablaba usted antes de 4 millones de euros que costaba aquel proyecto que ustedes habían presentado al anterior gobierno de la xunta para solucionar el proyecto pero creo que la situación económica de Fene hoy en día está generando también debate político, no? Desde el Partido Popular se dice que usted va a endeudar el, el ayuntamiento hasta el límite permitido ¿Qué está pasando? Sí, bueno, do Partido Popular estoy acostumbrado a que me boten as culpas de todo ¿no? hasta de que chova seguro, probablemente a que estábamos falando de, de inundación ¿no? Bueno, eu creo que o PP eh, como non se entera do que pasa no Concello, basicamente, eh, e toca de oídas, eh, bueno, pois pues, eles teñen unha matraca, non? Que repiten constantemente que é o endevedamento do Concello, non? E valía para antes, para ahora, e para todos os anos que voten na oposición, lle seguirá valendo igual. E falando do endevedamento do Concello, O que pasa que, claro, neste caso eh, non é por descoñecemento, neste caso están falando a mala fe e a maldade, porque hai tres semanas, non, dúas semanas, perdón, hai dúas semanas que pasou polo pleno eh, a, a execución do exercicio económico anterior e o PP sabe perfectamente cal é o nivel de endebedamento do Concello e como están as contas do Concello. Entón, o primeiro, que a situación económica do Concello é crítica é mentira porque o Partido Popular sabe que no ano 2006, que foi o último exercicio antes de chegarnos ao goberno, o Concello estaba endevedado nun 98% e o xo...